Celta pareceuse máis que nunco Celta no partido de ida da eliminatoria de oitavos de final disputada en Balaídos este xoves frente ao Krasnodar. Pareceuse máis que nunca porque vimos a un equipo que dominaba a través da posesión, que se plantaba na área rival con moita regularidade a base de combinacións rápidas e verticais e que creou ocasións para irse ao marcador, para irse ao descanso cun marcador favorable que, sin embargo, pois non conseguiu pasar do empate a cero ao descanso, non? Sin dúbida, era un resultado injusto polos merecementos de uns e de outros. Houve momentos na primeira metade na que incluso parecía demasiado sinxelo o que estaba facendo o Celta. Parecía como que o gol caería en calquer momento, pero que había que dar un paso, había que dar había que ter a determinación, digamos, de acertar na última xogada para poder marcar diferencias, e algo que nos estaba faltando. Piones isto estuvo fantástico na primeira metade, en xeral estuvo o equipo moi ben, pero o marcador pois reflexaba ese empate a cero que a todas luces era injusto, como comentamos. Empezou a segunda metade co Celta pois máis ou menos na mesma tónica e no minuto 50 atopouse con unha falta que transformou en gol Daniel Vaz, con un lanzamento que sorprendeu o guardamallas ruso. Un moi bo lanzamento de Daniel Vaz, que xa acumula unha serie de goles a balón parado, e que na Europa League xa leva dous. Un marcoullo o Panathinaikos e outro esta noite contra o Krasnodar, tamén desa sorte de libre e directo. E a partir dese gol houve uns intres breves, uns minutiños nos que o Celta pues, tuvo 2-0, ou se mascaba ese 2-0, se vía no ambiente, non, que podía chegar o segundo do Celta, pero non chegou, e o que chegou foi o empate en unha gran xogada de Claesen, que batiu con elegancia a Sergio, metendo o balón por debaixo das pernas do guardamallas de Catoira, e que pois levou a zozobra non só a Balaídos, que se quedou absolutamente frío con ese gol, porque era un golpe inesperado, porque o Krasnodar non estaba chegando á portería de Sergio, sorprendía ese gol por inesperado, e deixou pois a bancada moi fría e o equipo tamén moi frío. Sacou uno do partido durante uns 10-15 minutos nos que o Celta non parecía o Celta, e nos que o Krasnodar tuvo incluso outra ocasión nas botas de Ramírez, que salva Sergio pechando neste caso as pernas. Aí sí que se mascaba a traxedia, porque ese gol pois poñería o Celta contra as cordas. Ese 1-2 logramos evitalo, e Berizzo moveu o banquillo, deu entrada a Jozabed. Con Jozabed no campo pois volvemos a ter un poquinho máis de balón, e bueno, o Celta volveu a aparecerse outra vez a sí mesmo. É dicir, esos momentos estúpidos, como denominou Guidetti ao final do partido, pois deron paso outra vez a unha dominio do Celta, pero que non se transformaba como na primeira metade en tantas chegadas, senón que era un dominio pois un poquinho máis vacío de achegamentos, pero sen crear realmente ocasións de gol. No minuto 79 deu entrada a Berizzo a Claudio Bobú, un xogador que apenas xogaron uns minutos frente ao Sporting despois da súa lesión. Berizzo apostou por él en este partido tan importante, e Bobú respondeu. No minuto 88 marcou 2-1 con un fantástico cabezazo, un impresionante cabezazo a centro, non menos impresionante, de Hugo Mayo, facendo honor a ese apodo de Air Bobú, co que se lle coñecía en Francia pola súa capacidade de salto, e que vimos aquí no partido da Europa League ante o Krasnodar, que sigue tendo esos resortes nos tobillos que lle permiten saltar pois hasta onde saltou, e aparte pois orientar o balón de maneira perfecta hacia a portería rival. 2-1, victoria mínima do Celta. Eu creo que é unha victoria que tampouco reflexa o visto no terreo de xogo. Eu creo que o Celta debeu gañar con unha maior ventaxa. No caso de encaixar un gol, debeu marcar máis, porque eu creo que fixo merecementos para marcar máis, e desde logo ese 1 no marcador do Krasnodar parece un tanto abultado para os méritos do equipo ruso, que no día de hoxe non estuvo a un gran nivel. O Celta borrou, non anulou, non? Bueno, creo que a superioridade, como digo, foi manifesta por parte do Celta, e mereceríamos seguramente un resultado mellor. Queda o partido de ida, o partido de volta. O Celta ten que defender esa ventaxa mínima. Evidentemente non se pode ir a Rusia a defender esa ventaxa, senón que hai que ir a xogar o fútbol e a tratar de ganar o partido, porque gañar o partido garantiza estar en cuartos de final, empatalo tamén, pero
ir a empatar pode ser moi perigoso. Pues xa sabemos o que pasou en ocasións anteriores. É un resultado o 2-1 moi perigoso para o equipo da casa, porque o equipo de fora con un gol supera a eliminatoria. Así que hai que ter en conta eso, pero tamén saber xogar un poquinho coa ansiedade que se pode xenerar o Krasnodar no caso de que pasen os minutos e o marcador non se mova. Hai que ser inteligentes, hai que xogar o partido pois sabendo que no día de hoxe fomos superiores ao Krasnodar, e iso nos dá esperanzas para a volta, pero moito ollo porque o Krasnodar no partido de ida posiblemente recupere a Smolov, posiblemente recupere a Caboré, que é un xogador moi importante para a súa elaboración do xogo e para a medular. Non o van a ter tan doado como no día de hoxe, onde Radoye e Marcelo Díaz pois camparon as súas anchas. Eso non pasará en Rusia, así que vai haber que estar moi atento a ese partido e non dar nada por feito. Eu creo que nese sentido Berisso vai ser capaz de concienciar os xogadores. Eu creo que tampouco necesitan, porque eles tampouco son tontos e saben o que hai. E agardemos que isto teña un final feliz, que nos vexamos en cuartos ante un rival que, bueno, xa digo que hoxe por momentos estuvo mal, non se pode obviar esa realidade, pero tamén ese cuarto de hora de zozobra do Celta amosou que sabe xogar o fútbol e que cando se pon pode ser un rival verdadeiramente complicado e que puido pues, deixar a eliminatoria pues, casi non sentenciada, pero casi, primeiro co gol de Claesson e despois con esa xogada de Ramírez que comentaba antes. Así que haberá que ter moito ollo a esta cuestión. O partido será o vindeiro xoves, aínda queda, primeiro temos que xogar co Villarreal en Liga. Hoxe houve en Balaídos 18.900 persoas, que é unha mellor resposta que a de días pasados, pero sigue me parecendo pouco bagaxe para un partido de oitavos de final de Europa League. Lembremos que solo 5 veces se viu un partido de oitavos de final de Europa League na historia do Celta. 5 veces, esta era a quinta. Por tanto, eu creo que merecía algo máis. Pero, en todo caso, aqueles que non foron, que non puderon ir, evidentemente teríamos os motivos. Non vamos a entrar, por suposto, a repartir nin quitar carnes de celtista. Pero unha verdadeira mágoa que non se valorase ese feito, non o feito de estar en oitavos e de que era unha eliminatoria que necesitaba do apoio da xente, que 18.900 pareceme pouca cantidade, a pesar de que estuveron moi ben, porque a afección pues, desde o primeiro minuto aplaudiu, tuvo ese momentiño tamén tras o gol do Krasnodar, que xa digo que non nos esperábamos e que nos sentou un pouquiño mal, pero estuvo tamén moi ben e impuxou o equipo no tramo final con varias accións do Celta alentadas tamén pola grada, que serviron para darlle un empuxonciño anímico ao equipo que seguramente pues, serviu para ese 2-1. Así que, bueno, poucos, pero por lo menos a actitude eu creo que foi máis que positiva dos que estábamos ali. Pois nada, agardar unha semana. Mientras tanto, non descentrarnos da Liga, porque este domingo hai un partido moi importante frente ao Villarreal, un partido que nos pode situar, nos pode volver a chegar a esas posicións europeas en todo caso veremos que sucede con esa eliminatoria e veremos que sucede co partido de Liga. Por a miña parte nada máis por hoxe. Gracias por estar aí, que a veces non se me olvida comentarvos isto, pero bueno, agradezovos moito a todos os que vedes estos vídeos, os que os comentades, os que nos enviades pues, mensaxes de ánimo, porque de verdade que nos axuda moitísimo. E bueno, levamos 600 de suscriptores. En cada vídeo parece que vamos ampliando 10, así que bota de contas ata 5.000. A ver se cantos vídeos temos que facer para chegar a 5.000 antes de final de ano e poder regalar a camiseta. A ver, parece complicado, pero máis complicado parece eliminar o Madrid. Conseguímolo, así que non é nada imposible. Pois, Edito, moitas gracias por estar aí e sede moi, moi felices.